As alumnas, de Paula Carballeira. Paula Carballeira nada en Fene, na Coruña, é escritora, actriz e narradora oral. Licenciada en Filoloxía Hispánica, combina a escrita co teatro e a palabra contada. Forma parte da compañía Berro Van Van e levou as súas historias por radios, escenarios e festivais de todo o mundo. É autora de máis de 20 libros. Recibiu en 3 ocasións o Premio Manuel María de Literatura Dramática Infantil. No ano 2023 foi galardoada co Premio Nacional de Literatura Dramática pola súa obra As alumnas, unha homenaxe ás mestras da República e á escola libre, igualitaria e transformadora, unha voz que rescata a memoria dende a palabra. As alumnas trata sobre a figura da pedagoga galega María Barbeito e sobre como o franquismo significou un enorme retroceso na educación do Estado, especialmente para as mulleres. A educación, peza fundamental no desenvolvemento e na liberdade, é o eixo fundamental da obra. As dúas personaxes femininas representan dous casos concretos de mulleres no marco histórico anterior e posterior á Guerra Civil, nos que nos levan a tocar as transformacións sociais do momento. As alumnas buscan facer un exercicio de reapropiación da realidade colectiva e individual que supoña o relato hexemónico para reconstruír a memoria e espazos imaxinarios da nosa comunidade, creándose así un acto ético-estético que se complementa coa participación dos espectadores activos.